B2, Cultural Leonesa 1, Oviedo 3, Guijuelo 2, Somozas 0, Valladolid B 2, Compostela 3, Unión Deportiva Logroñés 4, Tropezón 1, Racing de Ferrol 1, Zamora 2, Celta B 0, Atlético Astorga 2, Marino 0, Murcia 1, e Lealtad 3, Langreo 1. Imos co repaso a categoría de bronce do fútbol español. Como non cabemos máis na mesa, deixa momentaneamente Luis Timiraos o seu sitio a Gustavo Varela. Benvido, Gus. Moi gentilmente, ademais. Sí, non? Marchou encantador, como sempre, moi educado. Dixo, veña, Gus, senta. Sí. Poquinho tempo, que despois volve. Bueno, pois nada, comezamos co repaso a segunda B, Gus. Que destacamos? Pois empezamos polas boas novas. Hai que empezar sempre polas boas novas. Partidos con vitoria, sobre todo con ese Coruxo, que o ano pasado xa víamos como pasara moi mal, e este ano comezou, pois, dun xeito moi diferente. No, Tito? Sí. E ademais isto vai lle dar tranquilidade, porque o ano pasado comezabas mal e iso arrastrábate ao longo de toda a temporada. Creo que o Coruxo está empezando na mesma línea que terminou a temporada. Creo que é un traballo que, bueno, pois, Rafa o club tivo que facer por ese mal comenzo, esos problemas, e que creo que ahora mismo están heredando ese traballo feito ao final da temporada pasada e que ten sus frutos agora. Rafa Sáez foi pasar polo enxogo, ter ese pouso que lle dá a sabiduría, e aí está levando o Coruxo esas cotas. Bueno, ademais, un punto de, non podo decir de sorte, que é bo traballo defensivo, organización, e despois José Luis, prácticamente un disparo a porta en todo o partido, este de Salinas, dache 3 puntos, hai que ter esa pinga de sorte. Sí, o gol e o pase que dá Antúnez, que é impresionante, pero é verdade, ademais este partido iban con bastantes baixas, 2 expulsados que tiveran no partido anterior, bueno, están facendo un bo inicio, pero igual que para os equipos que están mal, isto non acaba máis que empezar, para o Coruxo é o mesmo. Aí estamos a ver, pediron os xogadores do Avilés gol nesta xogada, evidentemente... A todo isto, Fernando segue o seu a facer paradóns ao longo dos partidos. Fernando, sí, dos porteiros menos goleados de momento. E digo por unha acción do final do encontro. Sí, un paradón espectacular. Antes, aquí, incluso, estábamos parados vendo o partido para ver se o árbitro pitara penalti. Non sei que vos parece. É unha situación que para mí non é penalti, claramente, pero que pode o árbitro fixo moi ben o xogador equivocarse e pitalo, sí. Pois aí vimos esa última oportunidade, como decía Óscar, o paradón de Fernando e o Coruxo que salvou os puntos. Veníamos con la idea muy clara de cómo teníamos que jugar el partido y sabíamos que el partido tiene que ser muy táctico por nuestra parte a nivel defensivo y en ese sentido creo que hemos estado sobresalientes. Seguimos coas boas novas da xornada, o triunfo do Compostela. 435 días pasaron da anterior victoria fora da casa do Compostela, realmente pasámonos todo en xogo do ano pasado intentando contar algún triunfo do Compostela. Non chegou, E por fin, ademais nun partido que se lle puxo moi costa arriba, porque foi perdendo ata en 2 oportunidades. Adiantouse o Valladolid co gol de Javi Navas, empatou o Compostela cun golazo de Josu e despois volveu a adiantarse o Valladolid. Realmente foi un partido de altos e baixos, esta oportunidade de Marcos, e por fin lle sorría a sorte a Sociedade Deportiva Compostela, porque tamén moito do ano pasado foi a mala sorte que tivo en momentos puntuais para conseguir a victoria. Non é normal que unha temporada inteira hasta gañas un partido sin merecelo. De casualidade. Sí. Pero que foi absolutamente increíble. Aí estamos a ver o gol de Josu, bonito gol, pero ademais tivo o Compostela a desgraza de empatar no 17 da segunda parte e recibir o segundo gol no 18. Que iso tamén moitas veces é un golpe moral. Aí estamos a ver a xogada do Valladolid, esa serie de rexeites, e acaba marcando o Valladolid o 2-1, tanto de Guille Andrés, pero entre o 17 e o 20 da segunda metade, en neses 3-4 minutos, marcáronse 3 goles, porque o Compostela volveu a reaccionar e volveu a empatar grazas, primeiro, á presión, mira Jordan como apreta, como recupera, como dá o pase, e acaba marcando con un pouco de suspense, pero acaba marcando Manu Rodríguez. Aquí notase un pouco a xuventude do Valladolid, non? Esos erros, bueno, pois... Non pegar un patadón arriba ou... Claro, en unha situación así, pois, bueno, con levo que leva. E, ao final, conseguiu o Compostela sacar os 3 puntos nunha acción a balón parado, con certo suspense, pero aí estaba Borja Navarro,
no segundo intento que marcaba o 2-3, e xa o dicimos, non sei se o dato é exacto, pero aproximado 435 días despois, o Compos gañou fora da casa. Valoro muchísimo la fuerza mental hoy del equipo, valoro muchísimo cómo el equipo se ha venido arriba, cómo no ha perdido nunca la cara al partido y cómo incluso yo creo que hemos tenido opciones de meter algún gol más. A partir de ponernos por delante, sí que es verdad que el equipo ha tirado pues, de veteranía, lógicamente contra un filial y prácticamente pues no hemos pasado apuros. O vendeiro sábado ás 8 a 30 partidos se Compostela Unión Deportiva Logroñés. Repasados os triunfos da xornada, imos coas derrotas, Gus. Si, cos partidos coa parte negativa, coa outra cara da moeda, comezando polo Racing de Ferrol, un partido que eu creo que non agardábamos, nin nós, nin ninguén, nin no propio seo do Racing, perder diante do Zamora, e xa son, José Luis, 2 partidos na casa, 2 derrotas. Sí, contra Murcia e contra o Zamora. Bueno, lles está costando entrar na dinámica de sobre todo ser fortes en defensa ahora mesmo, porque bueno, encaixan goles, sí. Pero, en fin, creo que é un equipo que fixo fichajes, ten a Joselu, que é un bo xogador, un bo dianteiro. Está claro que cando axusten, bueno, os problemas mellor agora que non máis tarde. Non sei, Tito, o ano pasado viñan sen ninguna presión, eran un recén ascendido, sí. E meteronse arriba. Este ano igual xa lles viña un pouco a presión, non sei se pode pasar factura. Pero empezaron cos mesmos problemas o ano pasado. Recordo que falábamos do Racing, non? E sabíamos o potencial que tiña e que, bueno, lle estaba costando defensivamente axustarse e ser eficaz. Está claro que este ano as expectativas de inicio son máis altas e cando as expectativas son máis altas e non as consigues, a decepción a veces é maior, non? Pero bueno, hai que darlle un poquinho de tempo ao equipo, hai que darlle un poquinho de tempo a Manolo, estar tranquilos, porque o Racing ten boa plantilla e non dudo que ao final vai a estar no sitio que ten que estar. A fin de semana pasada empatabanlle cun gol no último minuto do engadido, e esta xa o ven o Zamora nun dos poucos lanzamentos, ou prácticamente no único lanzamento a porta de toda a segunda parte, conseguiu facer o 1-2, ese gol de Cristian, antes marcaran de la Nava e Dani Rodríguez. Nos últimos intres do partido, ocasión de Tiago, e este gol anulado a Adrián Cruz, complicado ver cunha súa cámara se ou non fora de xogo, pero, bueno, imos de dar o beneficio da dúbida ao árbitro. Xa dicimos, 2 partidos na casa do Racing, 2 derrotas. Lo que puedo decir es que hoy el equipo no estuvo bien en general. En general, creo que en disputa estuvimos mal, con el balón estuvimos mal, no conseguimos llegar a puerta como pensábamos, entonces, pues bueno, pues perdimos y lo que pensábamos que era ganar de cualquier manera, pues no se ha conseguido conseguir. Máis derrotas a dos Somozas. Aguantou moitos minutos ante o Guijuelo, pero ao final caeu ante o único equipo da categoría que gañou todos os partidos. Todos os partidos gañou o Guijuelo. Non sabemos se os Somozas lle puide afectar partido de Copa do Rei con moito esforzo, igual na mente aínda están pensando, José Luis, Tito, no que aconteceu a fin de semana pasada, que é esa probable derrota por alineación indebida, un partido que gañaron no campo e que igual perden nos despachos. Home, está claro que, primeiro, no partido está claro que non pensaban neso, non? O que pasa que se une ahora mismo a esta situación, bueno, pois é un pouco decepcionante. O que pasou, pois foi un olvido, un error que ao final... Hai que pasar páxina, porque senón queda aí na cabeza, é difícil de superar. Sí, non, agora xa está. O que pasa que tamén iban a un campo complicado, entre os máis incómodos da categoría. Sintético, xa o vimos, o ano pasado o Guijuelo meteuse en fase de ascenso e este ano vai polo mesmo camiño. 2-0 os goles de Javi Moreno e de Marc nos últimos 10 minutos de partido.
O domingo ás 5 da tarde veremos na Liga das Cidades a Somozas ante o Valladolid B. Carlos, que nos contan? Pois hai debate sobre todo no Racing de Ferrol. Manu Rodríguez, que era un colaborador habitual no Twitter o ano pasado, di que deixar a ira foi un erro, ter a opción de Luisito desestimala a peor, que Silveira quería manter nas fichaxes e a ira non aceptou. Por outra banda, hai xente que é máis optimista, como Antón, que di que o Racing de Ferrol ten moi bo equipo e ao final estará arriba pola calidade do seu plantel. Tamén hai mostras de ánimo para o Compostela, por exemplo, Álvaro Rivas, que di que é importantísima a vitoria fora para SD, e tiñámonos un debate preguntándovos, tal como vai a temporada, se vos aventurades a dicir que equipo ten máis posibilidades de estar arriba. Eu quero saber a opinión de polos 4 moi rápido, de todos os equipos da segunda B galegos, que pensades que pode estar un poquinho máis arriba ao final do campeonato. Bueno, en principio, o Somozas, que é un recén ascendido, ten o obxectivo claro, non? Pero o que está a demostrar, quitando este partido contra o Guijuelo, é que non é inferior, o que compite bastante ben, e os demais equipos poden aspirar un pouco a todo. O Celta B ven de perder o primeiro partido, ten a experiencia do ano pasado, os outros equipos son equipos que, bueno, o Compostela xa rompeu esa racha, son equipos para estar chamados para estar arriba, pero claro, cando empezas unha liga, sempre hai, en segunda B, sempre hai 10 equipos que van a estar arriba. Entonces, bueno, despois se vai axustando todo. Nos que era do club de Gustavo Varela, non? Entón, quen? Non se pode. Non, eu creo que, vamos a ver, o Compostela a min gustoume outro día, a pesar de que perdeu co Guijuelo, ten boa pinta, traballa moi ben defensivamente, lle falta cousas na organización ofensiva, pero o adestrador o ve. O Ferrol, para min, creo que vai estar arriba, pero claramente. O que pasa é que ten un inicio que non é do todo doado e parece difícil de ver. Bueno, o Celta B, pois, para min, teñen a experiencia do ano pasado. Se son capaces de manter a continuidade, bueno, o órdago está aí votado por parte do presidente para que estén nos postos de arriba e, bueno. A ver que pasa, Tito. É pronto, pero creo que Racing e Coruxo teñen que estar. Cus? Eu non me mollo. Eu creo que o Oviedo vai estar aí arriba, o Murcia é unha incógnita, a ver como completa o plantel, e despois as outras dúas prazas de promoción, hai 10-12 equipos de verdade, e hai varios galegos, Coruxo, Compostela, Racing de Ferrol, entre eles, que poden optar a esas dúas prazas. Sexa todos, segundo Gustavo todos. Bueno, pois nada, así que la cosa. Evidentemente, a opinión neste caso non é como a de Óscar Benito a pasada temporada con Cerceda, esta non é vinculante aínda porque aínda vai moi pouco tempo, así que despois revisaremos seguramente a medida que pase a temporada. Máis adiante sí que faremos así unha rolda de rolda informativa. Rolda informativa. A ver como van as cousas. Mollándose. Carlos, despois volveremos para a terceira galega. Imos agora con esa clasificación da segunda vez. Una clasificación, bueno, que está aí